do Obradoiro despedíronse así da afección, unha vez lograda a permanencia. Foi unha temporada que empezou con altas expectativas, pero que rematou con bastantes apuros. Sete caras novas en experiencia na CB lucían na presentación dun Obradoiro que se atrevía cun lema optimista. Como rezo hashtag danos a tempada, non? O camiño da ilusión. Esa ilusión parecía confirmarse cun espléndido inicio de temporada, 5 triunfos nas 8 primeiras jornadas. Todo se torceu ante Manresa, o equipo presentouse sen Macrazes en Triguero e iniciou unha espiral de derrotas. Ata grande ilusión da temporada, a Copa se viu arrastrada por esa corrente negativa. Baczynski fallou o tiro libre que tiña que meter. E meteu o que tiña que fallar. Todo o que podía ir mal, e a peor. O propio Baczynski perdeu o final da temporada logo dunha desafortunada lesión. O club acudiu ao mercado. Trouxo a Maric, Kolesnikov e Basileiades, que non puideron evitar o punto máis baixo da temporada. A derrota ante Estudiantes que os deixaban no descenso. Pero reaccionaron. No último mes gañaron 3 dos 6 partidos e despiden a temporada coa permanencia. Conseguir chegar ao final, a cada objetivo, esta mostra de ledicia é indicativo de que o proxecto Obradoiro ten moi boa saúde. Baczynski volveu xusto a tempo para se despedir da afección no Sar. Dos buenos años en Obradoiro, Obradoiro é en mi corazón, sempre. Son 3 xogadores teñen contrato, Justa, Postoboi e Benxus. Obradoiro, fiel aos seus principios, volverá a construir un equipo novo.